Os garranos son os animais que confunde a xente o seu valor co seu prezo, porque son animais que non teñen un valor comercial casi ningún. Sin embargo, o seu valor é moi importante porque son un patrimonio natural de primeira orde, ao ser unha subespecie de équidos, que está por demostrar xenéticamente, pero parece que todo vai encaminhado por aí, pero as súas singularidades propias e o seu valor patrimonial etnográfico e cultural xa pesan moito máis para decir que o seu valor é moi importante e é algo digno de salientar e de proteger. A miña relación cos garranos comezou hai algo máis de 10 anos. No ámbito dunha tesis doctoral sobre a ecoloxía do lobo e dos garranos, precisamente. Tamén decateime, precisamente, ao longo dese estudio, de que os garranos non eran exactamente cabalos. Tuve a sorte de que meteran de garañón de unha desas greas que eu estudiaba un cabalo, un híbrido de cabalo, e non era capaz de manterse no monte. Entón, decateime que aquel animal non era a mesma cousa. As diferencias son moitas e de diversa índole. A máis importante son diferencias fisiolóxicas, porque os garranos son capaces de manterse de toxo e outros alimentos con moita celulosa, e os cabalos basicamente son herbívoros. Por outra banda, tamén o feito de que se alimenten de toxo, pois falle que teñan un vientre abultado, teñen bigote no labio superior, precisamente para protexerse das espiñas do toxo. Os garranos son habitantes propios dos montes, mentras que os cabalos son animais de estepas. As costelas son deprimidas lateralmente, de tal xeito que se podan mover con máis facilidade a través do mato. Teñen o centro de gravedade máis baixos, teñen as extremidades curtas. Ademais, incluso, conservan características primitivas, como pode ser orellas ribeteadas. Os cabalos comunícanse moito coas orellas. Unha diferencia moi importante que teñen os garranos cos cabalos, e iso, ademais, é unha diferencia con o resto das especies de équidos do mundo, é que os garranos son territoriais. Teñen que ter un sitio onde podan ir a beber, pero regresa á zona onde se alimenta, se mantén e onde pasa a vida. Este é un rasgo de comportamento moi peculiar nos équidos. O garrano, como especie nativa e como gran herbívoro, posúe un papel fundamental nos ecosistemas de media montaña de Galicia, onde habita. A súa presencia nestes ecosistemas proporciona numerosos beneficios para o medio, que se chama servicios medioambientais. En primeiro lugar, manteñen os hábitats abertos de matogueira e, polo tanto, benefician a todas as especies asociadas a estes hábitats de vertebrados, aves, anfibios e de invertebrados, ¿no? Por outro lado, os garranos están adaptados a consumir toxo, que é un arbusto espinoso moi abundante en Galicia. Polo tanto, como consumen biomasa, disminúen o risco de incendios. Por lo tanto, podemos dicir que son moi útiles e moi baratos como ferramenta para disminuir o risco de incendios. A importancia dos garranos nos ecosistemas se explican polo seu importante
papel como presa do lobo. Esta é unha relación, unha interacción ecolóxica moi singular que existe en moi pocas partes do mundo. O lobo consume depreda poldros en primavera, en verán, e ademais consume as preas de animais que morren por outras causas naturales ao longo de todo o ano. E a súa importancia para a conservación do lobo non só que le proporcione alimento, está tamén basada en que a depredación sobre os poldros atenúa o impacto sobre o gando vacún. Polo tanto, permite a coexistencia de o lobo co gando vacún cun nivel menor de conflicto, o que beneficia a conservación do lobo e facilita a actividade gandeira. Asociación de Besteiros de Cabalos da Serra da Groba, o estado dos garranos, de bestas salvaxes que se agrupan nos curros de Mougás, Torroña e San Cibrán. O noso objetivo é conservar estas bestas que creemos que teñen un valor patrimonial natural galego moi importante, e tamén conservar o que a costume que rodea todo o que pode ser o mundo das bestas no monte. Estou referindo en concreto aos curros. Os curros é unha festa que xunta a todos os poseedores de cabalos e a maior, o maior número posible de bestas. Fórmase o que se chama un cordón, vaise rodeando o monte e agrúpanse xa nas proximidades do que é o recinto do curro e métese as bestas ali neste recinto. E despois dunhas horas nas que se deixan tranquilizarse, as bestas xa se meten noutros recintos máis pequenos, sepárase os poldros e empézase ca labora de saneamento, de marcaxe das bestas, dos poldros e a retirada dos animais que van a ser sacrificados ou vendidos para carne. A festa do curro ten unha tradición milenaria que está reflexada nos petroglifos que se ven pola nosa zona, donde se reflexa claramente que hai cabalos que están soltos e outros cabalos montados, en concreto no Outeiro dos Lameiros, mírase como hai un cercado e todo parece representar que esos cabalos están sendo dirixidos a esa zona para ser agrupados. É dicir, eu creo que é a costume quizás máis anterga que temos en Galicia representada gráficamente. Estamos diante da domesticación dos séquidos, dos cabalos, e o que temos son localizados unhas 60 superficies con cabalos gravados. Cabalos gravados de tres maneiras distintas. Simplemente cabalos gravados, cabalos montados, o que nos está falando de equitación, e cabalos cazados. Temos os homes que están acosando, temos os cans que están axudando os homes, e temos a trampa. Isto é importantísimo porque quer decir que estes animais non están cazados para comer, sino que están cazados para ser usados como animais para tirar do arado, para tirar dun carro ou para seren montados. Fainos falta o aporte xenético, que estás estudando tamén, e o problema vai ser cronolóxico. Non temos ningún amparo, non hai
cabalos con alabardas ao lado. Pero se confiamos que estes cabalos son de remates do terceiro milenio, estamos falando das primeiras domesticacións de Europa, cando se fala da domesticación nas estepas da Ucraína, nas estepas rusas, no segundo e no terceiro milenio, nos estaríamos domesticando nosos cabalos, que é unha materia prima que temos aquí, de maneira autónoma, pois hai uns 4.000 anos. É o que queremos acabar demostrando con este proxecto Equidos.